Boas tardes a todos. Comenzamos o pleno. Primeiro punto do día. Ratificación do pleno sobre a inclusión na orden do día do punto cuarto, atendendo ao artículo 32.3 do Real Decreto 2568/1986, 28 de novembro, polo que se aproba o Reglamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais. Sometemos a votación. Votos a favor para leválo. Votos en contra. Abstencións. O segundo punto do día é a aprobación das actas das sesións de datas 29 de setembro, 18 de outubro e 19 de novembro de 2022. Aprobanse as actas, votamos as actas. Votos a favor para aprobadas. Votos en contra. Abstencións. Terceiro punto, dar conta das resolucións da alcaldía dende o número 671 ata a da convocatoria da presente sesión. Damos conta. Levamos ao punto número 4, aprobación, actualización das tarifas consonte ao IPC do Servicio de Suministración de Agua e Depuración para o exercicio de 2023. Damos a palabra a María. Desde o Partido Socialista non vamos a dicir nada sobre este punto, vamos a este. Vale, damos a palabra ao grupo de BNG. A ver, dentro do BNG entendemos de que o contrato dice que hai que subir o IPC, pero tendo en conta que se fizo ese cálculo do IPC nun momento que significaba o máis alto de toda esta serie, que son en torno ao 9%, noso que é tendo en conta tamén as subidas que hai de todo tipo de bens de primeira necesidade, tanto de electricidade como combustibles, tamén alimentos, todo o que é a alimentación, que tamén ten unha subida moi grande, co cual as familias realmente están a sufrir unha carestía enorme, é unhas dificultades para chegar a fin de mes. Pois nos o que nos parecía que esa subida que non fora repercutida toda na factura. Se ten que cobrar a empresa, pois que unha parte desa subida que la asumira o Concello. Tendo en conta, ademais, que hai se aprobaron gastar gastos remanentes en temas de gasto corriente, pois realmente que había remanentes no Concello que pagaran os seus impostos todos os veciñas e veciños de Viana do Bolo, pois sería unha boa proposta que esses remanentes que pagaron os seus impostos tamén serviran para abaratarlles o recibo. Entón, o Concello asumira unha parte desa tarifa, desa subida da tarifa, me refiero, non da tarifa. Vale, como vostede ben dice, é por lei, temos que subilo. Nos o que si faemos é non tocamos nada de depuración de mínimos de menos de 10 metros cúbicos de mes na rede de sumidoiros. Iso non se toca, non se tocou nunca. Eu teño aquí, por exemplo, a do ano 20, do 30 de xaneiro, que é exactamente calcada que nos acabamos de facernos ahora, que é a mesma que propón vostede. Sei que o IPC está máis caro, pero non vamos a fazer. E así, entón non podemos ver nada. Temos que subirnos ao contrato. Nós non discutimos que o contrato diga que ten que subirse co IPC. Eso non o discutimos. Nós o único que discutimos é que a empresa é igual que cobrar do usuario que a cobrar do Concello. Entón, dende logo, nós o que estamos dicindo é que parte desa subida que fora asumida polo Concello de Viana, e que pagara unha parte dese 9% que vai subir, porque, dende logo, é unha subida significativa, o 9%. Entón, tamén sería unha forma de repercutirlle aos veciños parte deses remanentes que pagaron cos seus impostos e que agora están a gastar. Entón, según se gastan outras cousas, en gasto corriente, tamén se poden gastar parte deses remanentes para poder sufragar esa subida da tarifa da auga e tamén do referente aos desagües ao que é o saneamento. Entón, non sei esa proposta que facemos. Vale, xa lle estou dicindo que non xa asumimos o tema da rede de sumidoiros e o resto ten que ser asumido por cada. Sometemos a votación, votos a favor.
Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. Vale, quinto, mocións. Hai unha moción do... Non sei se teñen algunha moción máis, por urxencia. Pois hai unha moción do grupo do BNG que lle damos a palabra. Esta moción é demandando arranxo da OU701 no termo municipal de Viana. A estrada OU701 pertencente á Diputación de Ourense vai dende Vilariño de Conso ata o Concello de Pobra de Trives, pasando polas parroquias de Grixoa e Vilarmeao, pertencentes ao Concello de Viana do Bolo. Esta estrada é moi importante para o noso Concello xa que comunica as citadas parroquias de Grixoa e Vilarmeao coa capitalidade municipal, pero tamén nos comunica cos concellos veciños de Manzaneda e Pobra de Trives. A situación desta estrada ao seu paso polo termo municipal de Viana do Bolo é moi deficiente, presentando unha capa de rodadura con numerosas fochancas que dificultan o tránsito viario. Curiosamente, cambia o estado do firme a peor ao chegar ao Concello de Viana do Bolo dende Vilariño de Conso. Indicar que fai un tempo foi ampliada dita estrada, nalgúns puntos, zonas ampliadas nos que até de agora non se produciu o seu asfaltado, o que impide que esta mellora sexa efectiva para os usuarios da vía. Estamos diante dunha vía de grande importancia e que se topa nunha situación lamentable que sofren todas as veciñas e veciños de Viana do Bolo e, sobre todo, os de Grixoa e Vilarmeao. Dende o BNG xa fixemos xestións diante da Diputación de Ourense para que esta vía reciba unha atención adecuada cun resultado, de momento, negativo. De momento, a actuación da Diputación de Ourense, presidida polo señor Baltar, foi nula e non nos consta que haxa prevista inversión nesta vía. Tampouco coñecemos que o Goberno de Viana do Bolo, presidido polo señor Montesinos, fixera a máis mínima xestión neste campo. Por todo exposto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo Pleno da moción propoñendo os seguintes acordos. 1. Que o Concello de Viana do Bolo exixa a Deputación de Ourense o arranxo integral da estrada OU701 ao seu paso polo termo municipal de Viana do Bolo, que este arranxo contemple as zonas de ampliación da estrada. E 2. Dar traslado deste acordo ao Presidente da Diputación de Ourense, señor Baltar, e aos portavoces dos partidos políticos con representación na Diputación de Ourense. María, ten algo que decir? Non. Vale. Si estamos facendo xestións, é dicir, estamos casi todos os días facendo xestións. De feito, o luns eu terei unha reunión con o señor Baltar para falar deste tema de outros temas. O sea, que xestións si estamos a fazer, como se fixeron xa antes. O que non podemos é exigir, teremos que decir que, por favor, que non o faga. Ahora, exigir, como comprenderá usted, esta moción non pode ser levada así, exigindo unha cousa que non pode. Hai que primeiro falalo e pedilo que o faga, pero non exigir. Entón, por eso nos vamos a votar en contra, porque seguimos con as nosas xestións e seguimos falando. Xa lle comento que o luns estarei en Ourense falando ás 11:30 falando con o señor Baltar. Votos a favor da moción? A favor. A favor. Votos en contra? Abstencións? Queda así. Vamos a preguntas. Antes de nada, voy a contestar que tiña dúas preguntas do pleno anterior. Dice, a primeira pregunta por parte do BNG, dice, pagouse por un palco para o folclore 1.600 euros, pero di que non hubo ningún palco. Efectivamente, non hubo ningún palco, ni tampouco se pagou. Nos o único que fixemos foi reter o diñeiro, cuando ahora mismo xa está na bolsa normal, tiñámoslo porque se acaso o folclore houbera sido fora, había que pôr un palco, e había que reter esa cantidade para poderlo facer. Como non veo e non se fixo, pasouse outra vez a bolsa que está. A seguinte pregunta, plan de turismo sostenible, vais a pagar 10.000 euros. Sí, pagáronse 10.000 euros. Non comentar que dita factura corresponde co pago á consultora Auxers por o estudio, planificación e realización, análise da memoria e presentación da axuda plan de sostenibilidade turística do destino. Axuda que conta con fondos europeos, Next Xeración, da concorrencia competitiva e, por certo, en breve se resolverá. O precio da memoria é de 7.900 euros máis IVA, que aportarán cada un dos tres concellos participantes, que é Viana do Bolo, Vilariño de Conso e Nogueira de Ramín, na zona de Ourense. A axuda recibirase no caso de adxudicárnola ao 100% do proxecto por parte do Estado, incluído o IVA, e de maneira anticipada a realización do gasto.
O que está claro é que buscamos cambiar o modelo turístico actual no noso rural, impulsar o emprego e cumprir un objetivo principal que é deter a despoblación e conseguir xerar un turismo atractivo, sostible na nosa comarca. Ahora damos palabra para que María, se tes alguna pregunta, damos ao Menegar. Temos a primeira pregunta é sobre as actas da Xunta de Goberno. É dicir, desde o último pleno ordinario nós non recibimos actas da Xunta de Goberno. Non sei se é que as houbo ou non as houbo, pero, bueno, normalmente de cada pleno ordinario pois recibimos as actas das xuntas. Entón era para preguntar sobre eso. Bueno, eu sei que vostedes... Houbo unha, non houbo, porque mentras non se aprobou o expediente de modificación non houbo xuntas. Por unha resolución por tema de subvencións. Si non, a resolución sí que as vimos e temos... Pero xuntas sí que hai unha, si, pois se non foi un error non enviála. Enviámola o lunes. Vale. E despois outra pregunta é sobre os orzamentos do ano 23, é dicir, estamos a final de ano, e a ano 22, o orzamento do ano 23, pois xa tiña que estar presentado, pois xa, se cumplíramos a norma exactamente, pois o lógico é que xa estuvera presentado no mes de outubro. Estamos en decembro, é o último mes do ano, que se sepa, eu polo menos non sei se teñen algunha predisposición ou preparado para presentar o orzamento do ano 23, tendo en conta que ainda que se aprobara agora xa non entraba en vigor o día 1 de xaneiro, que é cando deberá entrar o orzamento novo. Entón, pois, bueno, a pregunta é sobre eso, se teñen previsto ou van facer o orzamento do 23 ou non teñen previsto facelo. Sí, estás traballando nele, en breve teremos o pleno pertinente. Vale, por nós non hai máis preguntas. Pois nada máis, cerramos a sesión. Boas tardes a todos.